Os Axóuxeres. Videoclip. Marchou o sol, hai que se deitar, hora de dormir. Imos descansar e poñede os pixamas tras lavar os dentes. Chicos e apertas a todos os presentes. Imos dormir pra descansar e mañá xogar ou nos levantar. Todo é desfrutar. Imos descansar. Marchou o sol, hai que se deitar, hora de dormir. Imos descansar e pechade os ollos, que veñen as ovellas saltando os valados xuntas por parellas. Imos dormir pra descansar e mañá xogar ou nos levantar. Todo é desfrutar. Imos descansar. Imos dormir pra descansar e mañá xogar ou nos levantar. Todo é desfrutar. Imos descansar. Marchou o sol, hai que se deitar, hora de dormir. Imos descansar e mentres durmo bailan os planetas e as pequenas estrelas pasean os cometas. Imos dormir pra descansar e mañá xogar ou nos levantar. Todo é desfrutar. Imos descansar. Imos descansar. Imos descansar. Imos descansar. Imos descansar. Imos descansar. Os Axóuxeres. Cor a cor. Imos colorear os nosos amiguiños dos Axóuxeres. Empezamos por Antón. Aquí temos as cores. A primeira é a cor azul. A cor do seu traxe de traballo. Imos con outra cor. Negro. Como a dos seus ollos. Outra máis. Gris. Como a súa pá. Agora toca branco. A cor da súa camisa. Agora amarelo. Como o mango da súa pá. E para rematar, marrón. A cor do seu pelo. E xa temos a Antón. Agora tócalle a lúa. Aquí temos as cores. Empezamos. Azul. A cor dos seus ollos e máis a dun dos seus bolígrafos. Imos con outra. Vermello. Como a do outro bolígrafo.
Outra máis. Verde. Como a súa roupa. Agora toca rosa. A cor que teñen os seus beizos. Agora, branco. Como a cruz da súa camisa. E para rematar, laranxa. A cor do seu pelo. E xa temos a lúa. Xoaniña. Ola, Roy. Eu non me chamo Roy. E logo como te chamas? Chámome Godaos. Ese nome é moi difícil para un terrestre como a min. Vouche chamar Roy. Xa che dixen que non me chamo Roy. Pois lévalo escrito na nave. Ai, ese non é o meu nome, é a matrícula da nave. Non te enfades, que Roy é un nome ben bonito. Ai, Por certo, tes unha nave ben xeitosa. gústache. É o último modelo de naves espaciais. E como funciona? É moi doado. Se lle dou cara adiante, vai cara adiante. Se lle dou cara atrás, vai cara atrás. E se lle dou cara arriba, vai cara arriba. Que ben! E como fas para sair da nave? Así. Xa está. Está ben. E logo para que queres esa pistola? Non é unha pistola. Daquela que é? É un mando a distancia. E para que serve? Para facer o que lle mando. Un mando para facer o que lle mandas. É lóxico. E que lle mandas? O que quero. Se quero, uso o de lanterna. E se quero, movo a nave. E tamén podo mover outras cousas. Que xeitoso o teu mando multiusos. Tes que dicirme onde podo mercar un. Para a próxima vez que falemos, dígocho. Agora marcho, que teño que marchar. Ata logo, Roy.